Os coches de segunda man e os seminovos eríxense como principal alternativa para os compradores. A pesar da suba xeralizada de prezos, as condicións que ofrecen os vehículos con pouca kilometraxe convencen aos condutores. O aumento de prezos no mundo da automoción fai que os condutores dispostos a cambiar de vehículo teñan que buscar as mellores ofertas. Nese contexto entran en xogo os coches de segunda man, especialmente os seminovos. As condicións de venda e a pouca kilometraxe fan que moitos compradores se decanten por estas opcións máis económicas. Estáse vendendo moitísimo coche seminovo, coches con moi pouco tempo, moi pouquiños quilómetros, con garantía de fábrica, que che permiten un aforro considerable con respecto ao novo e unha compra garantizada e con unha compra de moita calidad, e iso é o que está tirando ahora mesmo no mercado. E ao final siguen sendo coches prácticamente novos porque son coches con moi pouquiños quilómetros, garantizados polas propias marcas, que che dá unha seguridade de facer unha compra perfecta porque ten un precio moi asequible. Coches dun ano e medio, con 10, 15 mil kilómetros, con un aforro considerable que prácticamente é unha compra dun coche novo. En Autos Dunas aseguran que dende hai tempo moitos compradores preguntan dende o primeiro momento nos vehículos de quilómetro cero, o que os sitúa como a alternativa favorita. Xa a propia xente, cando entra nun concesionario, o primeiro que pregunta é por os kilómetros cero, e hai unha demanda amplia, e coches de demostración, vehículos de gerencia, hai moita demanda dese vehículo. Actualmente, a idade media dun vehículo particular en España é de 14 anos, o que pode facer prever que nos vindeiros anos moitos condutores mudarán de automóvil. Esta situación fai que os concesionarios se preparen para unha alta cantidade de vendas. O avellentamento dos vehículos españois fai que moitas persoas teñan que acudir con frecuencia aos talleres, o que fai deles lugares concorridos e con bo ritmo de traballo. Anímanos as ventas lógicamente anima o taller, claro. O taller ahora mismo é o motor que empuja da empresa, non? As ventas van indo ben, pero bueno, o taller sempre está traballando moi ben. Sí, a base, como falábamos antes, o parque móvil sigue estando embellecido, entonces, bueno, cada vez tens que vir con máis afluencia ao taller.